O éxito da primeira edición de Gastromar, celebrada o pasado ano, foi unha das principais razóns que levou a patronal ribeirense a volver a apostar pola celebración desta feira gastronómica. A cita terá lugar do 25 ao 27 de agosto, nunha carpa que se instalará na Praza de España. Nós creemos que para Ribeira é unha feira moi importante que desde a asociación, xuntando as forzas de, como dicía, de todos os que estamos iniciando este novo evento, que teña continuidade e que Ribeira disfrute como non debería de ser dos seus produtos que se pescan aquí no Porto de Ribeira, non? Para levala adiante, a asociación volveu a contar co apoio de distintas entidades, como é o caso das confrarías de Aguiño Ribeira, o Mega ou a Cooperativa de Armadores. O obxectivo de Gastromar non é outro que poñer en valor e dar a coñecer aqueles peixes e mariscos da nosa ría, pero non só aqueles máis coñecidos, senón tamén outros que por diferentes razóns non teñen tanta demanda no mercado. A cooperativa ten rexistrada a marca Lirio de Ribeira e o que estamos en este último ano, desde que temos a marca, precisamente promocionando este peixe. Promocionaremos outros peixes que descarga a nosa flota, tales como a sardiñas, o xurel, cabala, que son as especies principales da flota que representa a cooperativa. Son que flota de cerco e flota de arrastre. O que nos íbamos a poñer, bueno, este ano vai ser nada, vos vamos a poñer nécora para promocionar tamén, para darlle un pouco máis de salida ao que é a pesca artesanal. Vamos a poñer tamén navalla para recursos específicos, a meixa para o marisqueo, e despois tamén outra pesquería moi importante para nós, como a Cofradía de Ribeira, unha das máis importantes que é a do pulpo, non? A do pulpo pois tamén vai a ser unha das degustacións que pode haber, aparte de outras cousas como podamos ter ou empanadas de outros produtos ou outras especies. Na presentación da feira tamén tomou parte o alcalde Luís Pérez, quen destacou a importancia desta iniciativa de cara á promoción dos produtos pesqueiros locais. Poñer a Ribeira no mapa tamén dos eventos culinarios, dos eventos gastronómicos, e creo que Ribeira pois tamén necesita, non, poñer en valor eses produtos pesqueiros para que os propios veciños e veciñas saiban que temos produtos de exquisitos, non, e de gran calidade, e tamén que os visitantes que se chegan a Ribeira pois no verán tamén leven unha boa sensación, que leven tamén o noso nome polos seus concellos e polos seus países de orixe, non?